Bo día de novo. Ahora de que eu que son un fiel defensor do nudismo, incluso de ampliar o seu campo de acción, máis alá dos espacios acotados onde está agora mesmo, empezo a duvidar dos meus principios, porque se os máximos responsables da Coordinadora Nudista Radical, dos que eu tiven a desgracia de ver fotos escapando de paus de señoras nas praias dos castros, acaban despois, chegando a esta Cámara, a dicir estas cousas que se dixeron, sinceramente espero que non sea froito do nudismo. Eu que, ademais, son membro dun partido, o Partido Comunista, que ten unha historia, é un partido que cometeu moitísimos erros, moitísimos na súa historia, e, por desgraza, seguirá os cometendo. Pero, dende logo, os nosos comités centrais ganaron moito desde que un insigne membro do Partido Comunista abandonou para acabar nas filas do Partido Popular. E decía esa persoa que interviu aquí con absoluto desprezo o resto de compañeiros desta Cámara, e chegando a faltarlle respecto aos desempregados, porque falábamos de emprego e non utilizou nin 10 segundos para falar de emprego, decía que él defendía el orden parlamentario. E o tono en que o dixo me deu que defendía algo máis que el orden parlamentario. E o tono en que o dixo me deu que preferiría outro tipo de modelos que non sean os parlamentarios. E mire, eu formo parte dunha organización e, dende logo, eu personalmente espero superar o actual orden parlamentario. Porque no actual orden parlamentario non hai democracia e estamos a anos luz de ser representativos da sociedade que hai aí fora. Por lo tanto, eu sí espero subvertir este modelo para acadar outro modelo máis xusto e igualitario. Esa é a realidade da miña acción política. Lamento profundamente a resposta do conselleiro. Eu antes o comparei con un personaxe dos hermanos Coen, pero sería difícil trasladarlo a vostede a unha película dos hermanos Coen. É moi difícil a impasividade coa que vostede trastou os temas tan graves dos que falamos. Ser capaces de decir que a situación actual económica e do emprego deste país ten que ver coa danza dun goberno que gobernou apenas 4 anos dos 29 que levamos aquí é unha tomadura de pelo. Mire, moitos dos desempregados que hoxe son desempregados, cando estaba ese suposto facedor de todos os males que era o bipartito, estaban en escola primaria. E que xa fai dese tempo como se estuvieran falando do pleistoceno. Non se pode estar 7 anos despois plantexando que ese son todos os malos, porque todos vostedes son os incapaces. Por si alguén o fai tan mal en 4 anos, que en 7 son incapaces de recuperalo, e que hai que cambiarlos a vostedes por absolutos incapaces. Lle fixen unha pregunta. E fixen se no seu goberno pensan todos o mesmo, porque vostede dixo aquí que quería emprego con calidade. Pero resulta que o conselleiro Valeriano volveu a decir que eso da calidade do emprego era nun segundo momento. Cal é a posición do seu goberno? Teñen unidade de acción neste tema? Ou simplemente dicen o que lles parece oportuno en cada sitio e ás veces se lles ve a alma? Porque o Partido Popular, cando fale, ás veces se lle ve a alma. E a vostedes hoxe se lles viu a alma. Os desempregados lles dan absolutamente igual. Lles dan absolutamente igual. Son un corpo necesario para os seus modelos de política, que son aqueles de establecer o medo como o mecanismo de reducción de salarios. E os datos son os que son. Os datos son os que son. Como pode vostede aquí facer un balance positivo desde que chegaron no 2009? Eu digo o dato antes que é escalofriante. En salarios se percibe noxe, en comparativa con 2009, 2.000 millóns de euros menos neste país. 2.000 millóns de euros menos que están nos petos de non se sabe quen, pero que xa non están nos petos da clase obreira deste país. 2.000 millóns de euros. Casi 130.000 postos de traballo menos. De que me estamos a falar? Como se pode vostede vanagloriar dos seus datos cando hai 400.000 persoas? Censo electoral, non vamos a máis alá. 400.000 persoas menos en Galicia en 4 anos. 100.000 persoas cada ano abandonaron este país. Debe ser que están encantados. E vostede me dice que hai un sindicato alemán que está moi encantado que a industria 4.0. E tanto que están encantados que hai hordas de alemanes no paro relo intentando entrar en Galicia para topar un posto de traballo na industria 4.0. Pero mire, hai algunhas cousas que non lle podemos consentir. E non me dá tempo a contestar de todo, pero me parece que hai unha cousa que é absolutamente inaceptable. Que vostede nos plantea a necesidade de introducir nas políticas a igualdade de sexo. Eso o van a facer en Ourense. Ou o van a facer en Noia, onde expulsaron a dúas mariscadoras que eran, tiñan ou sufrían pois, víctimas de violencia de xénero e quedaron fora de permos. O van a facer aí, nesas dúas cuestións. O van a continuar mirando cara a outro lado. O que o traballador 4.0 do que vostede fale é un traballador que ten que baixarse os pantalóns para acceder a un posto de traballo como pretendía o señor Baltar. Mais nada. Señor Fajardo.